Estamos moito mellor de amigos. Nada de sexo. Ai, Manolo. Pase, pase. É no cuarto de baño. Xa tes que enche pinte, non? Vale, Carmela, vale. Pois nada. Que mamá ten un amante. Nada, Pili. Que Manolo ni me colle o teléfono ni me responde os whatsapps. Pois, vexote guapísima, non? Debe ser que non te privas de nada. Serás falso. Esta foto túa cunha tal María Alejandra. E non se che ocorra volver. Que ocorre cando o corpo se descontrola e pode máis que a razón? Pois que acabas volvendo con Manolo. Ou medio volvendo, eu que sei. Dereito, Manolo. Os ombros para arriba. Dereito, xa estou, muller. Ai, que boa percha tes. Non sei. O botón de abaixo non o dou abrochado. Pero cantas veces teño que dicircho, Manolo, ese botón nunca se abrocha. Pois entón, faime falta un talle máis. Tócame aquí na barriga. Moi duras che puxo últimamente. Será desachalo millo. Teño que marchar. Deixo o coche o taller. Vala levar hoxe ou non? O que diga a miña estilista. Ai. As 2:30, entón? As dúas, que temos mesa reservada con Pili e as amigas de Taichi. Correcto. Adeus. Espera! Acórdate de quitarlle a etiqueta, Manolo e máis eu quedamos de amigos íntimos. Confianza total, pero sen rozarse. Eu estou de acordo. Hoxe leveino de compras. O mediodía inauguran unha viñoteca no Paseo Marítimo. Moi fina, Das que a mí me gustan. Vou! Que traes aquí? Provisións... para unha semana. Berto, eu non che pedín nada. E non necesito desodorante para pés. Xa, pero é que estaba no súper e pensei, voulle facer a compra á miña nai, así non cargas con tanto peso. Teño que facer algo para volver a esa casa. Que con Pili xa non me atopo, perdemos conexión. Si, teño que amosarlle a miña nai que podo chegar a ser a mellor persoa do mundo. Alguén a quen paga a pena facerlle a cama todos os días. Ti xa non vives aquí, Berto, lembras? Ai, xa. Cando recordo o tempo que pasei entre estas 4 paredes, Se hai que rebaixarse, pois sen problema. O importante é o obxectivo. Pois agora tes que acordarte de que vives con Pili e de que aquí non se che perdeu nada. Xa, voume, que non quero molestar. Mira, canto che debo pola compra. Oh, no, mamá, por favor, non ofendas, non ofendas. Pra o que queiras, mamá, ti chama a hora que sexa que eu estou aquí, as 24 horas do día. Que sí. Vale? Que sí, pesado. Os que 365 días do ano. Que sí. Vale? Sí. E se queres que che colla, pois, de verdade, o que sexa, non sei. Por eso... Que sí. Mamá, quérote. E dices cando Pili pediu unha gasosa para que
aquel viño francés. Ai, que pouco mundo ten a pobre. Oi, o local precioso, Estes cinceiros que había na terraza encantaron. Pois eu levei todos os pousavasos. É unha fixación que teño. Xunto neles como se fosen cromos. Que ganas teño de descalzarme. Manolo, é unha sorte terte como amigo sen que pase nada máis. Sí, eu penso mesmo. Ai, toma, as fotos que quería darche. Son da excursión que fixemos a Asturias. Non serán aquelas nas que saías en tobles con Marisú? Creo que vou botar unha soneca. E se queres descansar un pouco antes de coller o coche, podes dormir no ex cuarto de Berto. Eu xa marcho. Take off your shoes, throw on a coat. Where are you going? Sabedes, neste mundo hai xente boa. Sí, estou falando en serio. Si hai persoas desinteresadas, desas que botan unha man sen pedir nada a cambio. Un pouco como a min. E como a Benigno. Ah, que gran tipo Benigno. Ten un nome que o define á perfección. Benigno. Hola. Que tal? Que aquí estamos. Estaba aí buscando a un tipo, pois como a min, non? Altruista, traballador, xeneroso. Que andas argallando? A ver se facemos unha nasa. Unha nasa? A ver se facemos unha nasa. A ver, pois como facemos? Se sacamos aquí 2 aros destes para facer o que é o centro de dentro. Mira, Benigno, e ti sempre estiveches aquí traballando cos nasas? Sempre non. Eu No. estuve navegando toda a vida. Aquí estou agora, así, cando veñen que me para o Consello, un día a semana. E veñen os turistas no programa que fan de paseate con nós. Que bonito, non? Faz aquí un obradoiro de nasas. Un obradoiro, sí. Veñen aquí, botan aquí unha hora. Para eles dis que é bonito, unha cousa moi bonita, eu. Non lle vexe bonitura a eles. Cando estaba coa miña nai, comentei, vou ir con Benigno, que traballa coa NASA. E penso que aí, sabes, o espacio, esta xente que está aí. Sí, a espacio, sí. E ti, Benigno, como comezaches así a facer nasas? Eu comecei a facer cando estaba ao mar, andaba aquí na baixura, pois pasei para min, para poder pescar con elas. Salía máis barata que comprarlas. Claro. E canto pode custar unha nasa, facer unha nasa destas? O sea, a nasa debe valer sobre 2,80, entre 2,80 e 3 euros, o que é o material, que é a madeira. Claro. Pois entran as puntas, entra a red, entra o tubo, entra o fío de coser a rede, o fío que levas por fora, despois o cemento, Claro. lista de todo valen sobre 7 euros. You know it's your girl, it's your girl. Ooh, you know it's your girl, it's your girl. Pero isto é rede sintética, isto non é... Este é red nylon, fío de nylon. Ah, fío de nylon. Isto si tan finiño, porque isto non ten moito burato por aquí. Moito burato, ainda con menos ainda. Eso, Sí. Oye, que ten máis burato o camarón, por exemplo... Hai un camarón por aquí, non? O camarón sale. Claro. Ainda hai aquí, por exemplo, o pequeno ainda sale pola malla. O sea que ao final eu entendo que por cuestións de pesca, non? De non poder coller aí os peques. Bueno, hai tanto como eso, se pode decir. Os peques non se dían de coller, pero collense moito máis do que se dera coller. Claro. Así estamos. Así Así estamos de cibai. E así nos vai.
queremos comer todo nun día e non... E non pode ser. Non pode ser, hai que deixar algo para mañá, mas pouco veñen atrás, porque entre nós veñen outros. Efectivamente. Porque eso aí, eso que dos centolos, non? Esa grande que tes aí. A da centola sería esta. Claro, e ten máis grande a malla, claro, ten para... Home, ese ben. Pois, claro. Má grande a malla, má grande a boca, porque por aquí nunha destas tampouco non entrarían as centolas. Estas son as boquiñas, non? Das que... Estas son as bocas, que para a nécora, para o pulpo, para o camarón. Cantas nécoras poden entrar aquí? Ai, nécoras, agora entran Cantas poucos. poden? Algún tempo entraban, pero agora pode entrar un ou dous nécoras, ou tres según, pero antes entraban bastante máis, Sí. porque sabía. Agora non hai como antes. Pero por capacidade? Pola capacidade nunca venche, non enche nunca, eso non penso que encher nunca. Cause that is your girl, it's your girl. You know it's your girl, it's your girl. You know it's your girl. Veña, Que? Queres que... a malla aí. Sí, queres que malle aquí? Malla aí, non malles os dedos. Ti malla aí, colle É que puntas. eu non son moi mañoso, Benigno. Mira, e tantos anos aquí poñendo puntas. Tantos tantos anos. Home. Así algunhas veces. E nunca tiveches algún problema? Así, algúns... Ostras. Algún cae de vez en cando, Aquí. E aí, dalle, por... Benigno, isto non clava. Claro. Mira, eu son un taladro eléctrico que non apaño, macho. Non apaño. Veña, vouche deixar aquí traballando coa NASA. O que sí, penso comer o que tiña dentro. Ai, pois entón vexo jodido, porque terás que levar ti para ir pescar con elas, non? Ai, pois vou, Vou. Vas pescar con elas, ti, entón sí. Benigno, un gusto. Ata a próxima. Vale? Veña. Segue así de ben. Hasta loguiño. Hasta logo. Manolo. Perdoa, fala ti. Manolo, o de antes estivo moi ben, pero non pode pasar outra vez, Eu ia dicirche o mesmo. Estamos moito mellor de amigos. Nada de sexo. Home, nada. O que se di nada, eu nunca fun de ideas fixas. Non sei como nos puido pasar. Desbordouse a paixón, Carmela. Tampouco ímos sentirnos culpables por iso. Culpables, non. Pero eu quero estar soa. Mira, aquí non pasou nada. Foi un accidente. Un accidente ben pracenteiro, iso sí. Pero nada máis. Eu case vou facer un café. Ti vas querer? Quen é? Esperas alguén? Debe ser Berto. Métete na cociña ou no cuarto de baño. Pero que non te vexa. Mamá! Como está a nai máis guapa e independente do universo? Arrepentida de ter traído un fillo ao mundo. E ti que fas así vestido? Que estas paredes precisan dunha man de pintura, mamá. Necesitas un ambiente máis cálido. Berto, esta casa está perfecta. Eu teño cousas que facer. Mira, tan só serán un par de oriñas, Vou comezar poñendo por aí unha especie de... Berto, non é o momento. Ah! Xa tes que enche pinte, non? Vale, Carmela, vale. Pois nada. Mamá tiña un ligue. O que me faltaba, un ocupa facéndome competencia. Co bien que estaba ela con Manolo. Ai, pobre Manolo. É todo un romántico. Pois se botas de menos a mamá, estás fastidiado. Moi fastidiado, amigo. Por que nos doe tanto a soidade? Por que nos doen os recordos dos tempos felices? Ai, que non podo con isto. Que exagerado es, Manolo. Fui a lanzar a caña. Revirouse o músculo. Ai! Queres que chame a funeraria? No, deixa que me deite un pouco.
Así mellor. Sí, pero dame outras fregas, fai favor. Sí. Que queredes que vos diga? Ou foron as fregas, ou é que o caldo xa estaba para ferver. Así? Está ben así? Ai, que ben. Que ben faz, Carmela. Por que non segues polo peito? Eu sigo por onde ti me digas. Carmela, aquí vai moita calor. Puxécheste a calefacción. Ai, Manolo. Foi superior a min. Eu non quería, Pero empezaron a subirme eses calores así como en marea. Que non sei que ten, pero a min, Manolo, faime sentir como nunha canción de Rocío Jurado. Estivo ben. Unha cousa profesional pola miña parte. Para que variar a fórmula cando as cousas funcionan? O que non cambia o dos calcetíns. Non nos apea nunca. Veña, Carmeliña, por que non subimos outra vez? Manolo, que os esforzos se pagan. Está ben, xa me vou. Non o vedes? Outra vez nas mesmas. É que quero poñerme a cociñar e non hai maneira. E iso que quedamos de pechar o tema definitivamente. Baby, baby, it looks like it's gonna hail. Baby, baby, it looks like it's gonna hail. Mirade que cousa bonita. Comprei este bogavante e vouno facer en salpicón. Oh, you gotta jump, jiving, then you really gotta Para facer a vinagreta, o primeiro é picar os ingredientes. Vou comezar pola cebola. jump, jiving, then you really gotta jump, jiving, then you really. E a continuación toca a vez o pemento, as olivas verdes e o perixel. E deste ovo cocido que teño aquí, vou picarlle a clara. Icebox looking for a can of ale. Mesturo todo isto. A can of ale. E botolle aceite, vinagre, sal e pementa. Oh, you gotta jump, jiving, then you really gotta jump, jiving, then you really gotta jump, jiving, then you really gotta jump, jiving. O bogavante xa o teño aquí, cocido e frío, así que a ver aquí lo pelando. O corpo cortámoslo en liscos. Colocamos agora o bogavante nunha fonte. E a cabeza e a cola que lle acabo de separar, poñémolas nos lados para decorar. Woman and a man ain't nothing but a male. One good thing about him, he knows how to jump, Bótolle por riba a vinagreta que lle fixen antes. jiving, then you really gotta jump, jiving, then you really gotta jump. E xa para rematar, a xema de ovo para decorar. Que vos parece? Isto é unha obra de arte. Ai, cousiña. Ai, cousiña. Ai, unha cousiña. Ai, mamá. Que faz con ese carriño? Así a miña nai igual lle entraba de novo o instinto maternal. É dicir, o instinto de terme a min na casa. Que me dera ter un neto. É que non se parecese a Berto. Pois estou paseando o fillo duns amigos rumanos. Dixe algo miña nai, Nicolai, aquí para comelo. No, mellor non, que está durmindo. Sí, mellor. Pois, vexote guapísima, non? Como... Ti crees? Sí. Debe ser que non te privas de nada. Non son o rei das indirectas, iso hai que recoñecelo. Sabes algo de Manolo? É que estiven con el na praia outro día, pero estaba como, non sei, como mustio. Pensei se Berto sospeitaba algo. Pero que ia saber. Este non se decata de nada.
Pois non sei nada del, porque como agora nos vemos menos, pois... Xa, claro. Oi, teño que marchar, sí. É que tócame doar sangue. E despois teño que botar unha man na cociña económica e... Son moi solidario. Veña, marcho, Perdón. Ai, Nicolae. Fernando Alonso parece. Hasta loguillo. Anda. Chao, mamá. Chao. Que aínda me dura o cheiro así como aftershave. Quen sería o novo amante de mamá? Un camioneiro con sarabullo? Tiña que activar a Manolo, era a miña última carta. Porque con mamá así máis sensible e enamorada, as miñas posibilidades de volver a casa serían maiores. Pero que lle pasa outra vez a esta villa? Ai, que rapidez. Pase, pase. E no cuarto de baño. Ti vales moito, Manolo. Mira, tes que poñerte as pilas e reconquistar a mamá. Carmela e máis eu non funcionamos ben xuntos, Berto. Non insistas. Tiña que contarllo, ferilo aí no seu orgullo. Un home como Manolo poríase en marcha ao saber algo así. Mira, Manolo, que mamá ten un amante. Que non sei se a cousa vai en serio, pero toman as mesmas infusións horribles con galletas de avea. Que vai ter, Berto? Que sí, que cho digo eu, están aí todo o día. E se fose así, que? Nós xa non estamos xuntos. Por que me ia importar? Non se anda con George Clooney. George Clooney, igualiño. Ai, pero desde cando os do seguro che mandan un fontaneiro con ese corpazo? Menos mal que tiven cabeciña e non nos seducín, que senón... Ponme dar un paseo. Ai, que calores. Che cos'è l'amore? È un sasso nella scarpa che punge il passo lento di un bolero con l'ammazzone straniera. Stringere per finta un'estranea cavaliera. Rebeca, que tal? Moi ben. Ben, non sabía que traballabas no museo. Pois sí, xa dende 2011. Ai, que ben, que casualidade, porque tiña moitas ganas de coñecelo. Pois pasamos, Berto. Ensínasmo? Sí, Que vamos. ben, estupendo, veña. È come una vaiassa a colpo grosso, te la muove e te la squassa. Contame logo que hai neste museo, porque esta é a casa de Manuel Antonio, non? Sí, nesta casa naceu Manuel Antonio no 1900. Estuvo vivindo aquí ata os 2 anos e despois segueu sendo a casa da familia e viña a pasar tempadas aquí. Nesta primeira sala está dedicada a Pepito Pérez, que era un curmán de Manuel Antonio. E gracias a él e a súa afición, que era a fotografía, temos un montón de imaxes do que sería o Rianxo daquela época. A Praza Castelao, a Capela de San Bartolomeu, a fachada marítima, e non só de sitios, senón que tamén temos costumes que tiña a xente, como estar as mulleres na porta coidando dos nenos e falando das súas cousas, as persoas maiores estar na ribeira, a procesión marítima da Guadalupe, tamén hai imaxes, e moitas imaxes de persoas que moitas delas aínda están sin identificar, non sabemos quenes son, que supoñemos que irían xunto a Pepito Pérez, sabendo a súa afición, para que lle retratase nalgún momento da súa vida. Moi ben, pois imos aí a ver máis cousiñas de Manuel. Subimos hasta arriba, Berto. Estupendo. Mi permetto di salvare al suo destino dalla rulo ghiacciata degli immigrati accesi della banda Sanssouci. Entón, Rebeca, agora onde estamos? Pois estamos noutra sala do museo e esta está dedicada á pegada que Manuel Antonio deixou dentro da literatura galega. Témolo aquí, xunto con Rafael Dieste, que é outro persoeiro de Rianxo,
Tamén está con 2 crumáns de Castelao. E, como decía, esta sala está dedicada ao vanguardismo, que foi polo que destacou Manuel Antonio dentro da literatura galega. Como exemplo desto, temos o Manifesto máis alá, que escribeu con Álvaro Cebreiro no 1922, e tamén temos o Caligrama Excelsior. Ninguén antes se atrevera a facer un caligrama dentro da literatura galega, e Manuel Antonio foi o primeiro persoeiro que o fixo. Rebeca, eu escoitei por aí algo dunha tal Academia Literaria de Rianxo. Que é exactamente iso? Si, pois é un proxecto moi ambicioso que xa levamos moitos anos dende o Concello de Rianxo querendo que se faga realidade, e estamos na primeira pedra, que sería o Museo Manuel Antonio, que despois seguiríanlle outros museos, como sería o de Rafael Dieste e tamén o de Castelao, e pretende que sea Rianxo un punto de encontro para todos aqueles investigadores que queiran profundizar na obra destes 3 literarios ou mesmo tamén outros do seu mesmo tempo. Pois moi ben, seguimos profundizando, entón? Pois vamos, Veña, imos vamos a outra sala. Ai, permette signorina, sono il re della cantina. Vampiro nella vigna, sottrattore nella cucina. Nesta sala temos o Constantino Candeira, donde podemos ver que Manuel Antonio agrupaba as súas 2 aficións, o que máis lle gustaba a él, que era o mundo do mar e máis a poesía. Por iso tamén é coñecido como o poeta do mar, porque na súa obra sempre fai referencia ao que é a termos marítimos, o mundo do mar, que era a súa gran paixón. E concretamente no Constantino Candeira, que era un pailebote, pois o que fixo foi a súa única obra que publicou en vida, o poemario de 4 a 4. Bótallo. Oi, é para min? Sí. Ai, que ben. Pois esta foi a única publicación que el pudo palpar, porque Manuel Antonio morreu moi mozo. Morreu no 1930, pero ainda non cumplira os 29 anos. Morreu de tuberculose, que era unha enfermedade moi común naquela época. Pero aínda así deixou unha gran pegada pois dentro da literatura galega e dentro do pobo galego, como para que en Rianxo, pois por exemplo, ya haxa un museo e sexa un dos referentes en toda Galicia. Pero Manuel Antonio non é o único en Rianxo, é aquí... Pois non sei o que pasa en Rianxo, moi que fructífero, non? Hai un xerme por aí que ven que che enseño. Sí, imos aí a... Enseñoche máis que temos. Veña, imos ver aí a pegada dos literatos aquí en Rianxo. E agora onde me leva, Rebeca? Pois, como podes ver, moi cerquiña da casa de museo de Manuel Antonio, temos a casa onde viveu Castelao, o polifacético rianxeiro, político, escritor, teatreiro, debuxante, bueno, a persoa que todo galego coñece. Pero na rúa de abaixo a cousa non se queda aquí. Hai outro persoeiro que destacou tamén dentro de Galicia. Ven que che enseño. Que veciñanza, a ver. Si tuffo con dignità darei. Pois Berto, aquí ao final da rúa, non por el o menos importante, tamén temos a casa onde viveu Rafael Dieste, o ensayista, escritor, tamén nacido en Rianxo. Así que esta rúa, podo dicir que creo que ningunha vila ten donde conviviron nun mismo tempo 3 grandes persoeiros da literatura galega, como pode ser Rafael Dieste, a casa de Castelao e máis Manuel Antonio. Que ben, oi, pois que experiencia tan bonita, que viaxe polo tempo e pola literatura tan placentero. Bueno, eu teño que deixarche que quedou o Museo de Manuel Antonio aberto e teño que ir. Corre. Ata outra. Ata outra. Saludiño, Rebeca. Quédame co libro. Vale, Ciao, ciao. Mi dici in un orecchio, vieni andiamo giù a ballare. Allora mambo, mambo sudando, attento al tempo. Nada, Pili. Que Manolo nin me collo o teléfono nin me responde aos whatsapps. Igual fun un pouco brusca demais cando lle dixen que non podíamos seguir como a 2 coellos. Eu que lle ia facer? Anda, pásame a Berto, que quero falar con el. Hola, Berto. Tes onde anotar? 2 kilos de laranxas, aceite, papel higiénico, enriquecido con leite de améndoas.
Toma, os puntos que xuntei este mes, Con 3 máis danche a batidora. Berto, estou preocupada por Manolo. E logo que lle pasa? Só quero que o chames. É que leva todo o día sen collermo o teléfono. Manolo estaba facéndose o duro. Esa é a actitude. Ai, muller, pero xa sabes como é que vaise por aí a mirar petroglifos e desconecta, claro. Dille que temos que falar, por favor. Esta que se pensaba, que podía learse con alguén e que a Manolo lle daría igual. Se o penso ben, notei que o pobre disimulaba, pero para facerse o forte. Vale, chamareino, E direille, pois iso, que queres estar aquí conmigo, vivindo os tres xuntos, non? Ves este queixiño? Velo, Bertiño. Sí, mamá. Velo! Non sei por que lle merquei un dos curados, que aínda me doe. Au. Que eu xa non miro o Facebook, Pili. Iso a parva xente. Pero que quero mirar eu? O qué? Como? Que Manolo colgou unha foto cunha... E pensar que eu tiven a oportunidade co fontaneiro. E aínda por riba aireando todo en internet. De onde sacaría esa lercha? Eu enténdote, Manolo, que é un tema doloroso, pero non podes poñerte así, Poñerme como? Se non chamei a tua nai foi porque perdín o teléfono. Ademais, estes días estive en visita. Viñeron de viaxe uns parentes de Venezuela. Manolo, que se che nota que estás fastidiado, Non o negues, O vale? do fontaneiro non é certo. Dixéronmo no bar para tomarmo pelo. Foi todo un rumor. Víronos sair da casa de Carmela cantando We are the champions. Coa bragueta da funda medio desabrochada e a xente malinterpreta. Pois seguencho tomando, Manolo, porque é verdade. O que estás dicindo? Xúrocho, mira, ese tipo leouse con mamá e leva o mesmo aftershave apestoso que a ti. Non, non é certo. E ademais, non me importa. Que me importa? Manolo, acción-reacción. Tes que botar a ese tipo da túa casa, Veña, espabila. Ai, pero que faz? Perdón. Non dou quitado da cabeza o de que Manolo ande con outra sen me dicir nada. Pois agora eu non penso chamalo. Home con as colegas cantareiras. I see you strutting down the street, you look important. I walk the other way. I don't wanna bother you with my surprise. Hola, Hola, Carmela. Pepita, que tal? Moi ben, bonita. Ai, déixame que... Levas moito esperando? No, un ratiño. Como outro día me dixeches que hoxe tiñades ensayo, mira, decidín que quero aprender a cantar. Viñen ver un ensayo voso. Pareceme moi ben. Pero fálame antes do grupo, como vos xuntastes... Pois xuntámonos porque somos unhas mulleres xa cunha edad regular que nos gusta a troula, a ver, gustanos a farra. E aprendemos así, cada unha pola súa conta. Por eso se chama Nunca é tarde, porque pola nosa edad. Comprendes? É o tal para min. Pois ben, muller, ben Vos que che tedes levo eu. paciencia. Sí, nós temos paciencia. Ves, ver se che gusta, acoplaste. Así non, pois, non pasa nada. Pois veña. Vale, ves, imos mirar. Veña, Sí. imos. Vamos. Veña. Next night, I see you sitting over there with girl number 115. Your fashion code. Hola, Igonia, Carmela. Igonia. Hola, Aquí Igonia. te enseña. Encantada. Que Bueno, tal? Pois moi ben. Aquí xuntando aquí o personal a ver se dou feito que toquen algo. Moi ben. E que ides tocar? Bueno, pois tocamos o que nos deixan, pero desde logo tratamos de tocar algo de música da nosa, da que a nós nos gusta, E cale? a tradicional, a nosa, a daqui. E mira, que eu estou vendo aquí moitos instrumentos, algún que non coñezo. Podíasme explicar un pouco que instrumentos utilizades? Pois mira, nós basicamente o que lle chaman os instrumentos pobres, deses que había na casa e que non había cartos para comprar, pero que había. Entonces, unhas cunchas de vieira, unhas cucharas de pau, si as había, pandeireta, un mortero, todo ese tipo de instrumentos. E a maiores, pois vamos conseguindo algunhas, como por exemplo, as trécolas. As trécolas. Sí, as trécolas é un instrumento que veu do norte, pero que se quedou aquí
que nos fai moita compañía e que nos gusta moito. É precioso. E agora que nos ides cantar? Pois mira, ahora, si che gusta, vamos che botar o Loureiro Verde. Que che parece? Paréceme genial. Pois cando que irades? Pois nada, a escoitalo logo. Preparada estou. Chicas, vamos! Pero que ben non facedes, por favor, que ben cantades. Gracias. Espera. Sí. Hola, Manolo. Espera un momentiño. Espera. Aquí, Manolo. Mira unha cousa, encantoume, de verdade. Moitísimas grazas. Vou pensar iso de cantar, porque non sei se non choverá. Se eu canto. E ven cando queiras. Moitísimas grazas, de verdade. Ata outro día, vale? Agora teño que marchar. Un bicazo a todas. Vale. Ben, igualmente. Chao. Hasta logo. Chao. Saluda a Manolo. Sí. Serás animal. Que? Vai mellor? Eu penso que sí. Entón, agora contame que ven iso de poñer no Facebook as túas conquistas. Como? Que no Facebook que? Serás falso. Esta foto túa cunha tal María Alejandra. Desgraciado. E facendo que non ía con el. María Alejandra, mira que guapa. Era verdade. A rapaza saiu nunha telenovela e foi Miss Cachapa 2015. E nin no disimulas. Serás camanduleiro. Trae pa cá, menestra. Espera. María Alejandra é filla da miña curmá. A de Venezuela. De Venezuela? Viñeron visitarme estes días. Fixemos unha foto e daríalle por colgala no meu Facebook, eu que sei. Pero se che está metendo as tetas na cara. O mesmo que lle farías ti ao fontaneiro.
Xa che dixen que non pasou nada. E dillos do bar que ganas non me faltaron. Pero que fas? Pareces un can. Manolo... Cheiras a outro, Carmela. Manolo, non me fagas iso, Manolo. Manolo, que non respondo, Manolo. Manolo, que non respondo. Trairo, terá, trairo, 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 tra. Tram, tram, tram. Berto, outra vez aquí. Que non necesito que me limpes o garaxe, home. Veña, vaite dunha vez. Vaite. Que tan son, Auriña? No. Por certo, chamoute xa Manolo. Polo menos tomaríades un café. É que o pobre está coa moral polo chan, Aí seguía eu, en modo fillo perfecto, dándome a valer, abrindo frontes. Carmela, ¿y sabes onde deixei de fundar as lentes? Manolo, non o podo creer. Botaches ese carracho da casa, Que está de xuntos de novo. Non me deu por chorar, pero estiven a piques, A min é que me emocionan as historias de perdedores. Sí, estamos. E a ti que che importa? Veña, vaite. Que o fontaneiro ese foi tan só unha caniña ao aire, Que estás dicindo? Xa falaría eu contigo. Pois nada, adeus, mamá. Adeus, Manolo, Ti con mamá, E sen rancores. Ai, que crack. E se xix que estábamos xuntos outra vez? Sí, que pasa? Algún problema? Oh, non, por mí ningún. Manolo, é que parecemos dous adolescentes. Un día que se sí, un día que se non. Tens razón. Manolo... Bícame, é ponte romántico, como ti sabes. Como se fose Scarlett O'Hara. Que maravilla. Quedaría así toda a tarde. O amor é un relaxante perfecto. E o sexo co meu Clark Gable nin vos conto. Cando me chamou a Paca, creo que me notou que aínda estaba un pouco sufocada. Díxome que sei que teño afillado de santo dentro dunha semana. Eu que nin me acordaba. Pero a verdade é que non teño gana ningunha de soltar o peso. Así que lle vou facer unha argallada de reciclaxe e aforro os cartiños. Con esta simple botella de plástico e un pouco de goma eva, vou facer un xoguetiño para o rapaz. Alá imos. O primeiro é cortarlle o cu á botella. Isto vai ser a boca do peixe. Vedes como yo corto? Así, en V. E agora, coa goma eva de cor azul, voulle recortar unhas aletas para a cola e outra para o lombo. E a continuación, coa goma eva verde, fagolle as aletiñas para os lados. E agora, con cola, imos pegarlle as aletas todas. Vedes como xa vai tendo forma de peixe? E pro ollo voulle pegar este debuxo que xa fixen nun papel, un por cada lado. Cousa simple pero efectiva. Quédalle perfecto. E xa non queda máis que pintalo un pouquiño, pero nada, sen complicarse tampouco. Poñémoslle unhas raias cun rotulador permanente azul e así xa simulan as escamas do peixe. Quedoume fantástico. Que fácil e barato é contentar os nenos cun pouco de man. E agora voume cambiar. Hoxe vou levar a Manolo a comer co equipo de cachibol.
le tue voglie tra i capelli sui cuscino e svegliarmi ancora un giorno insieme a te. Eu perdo un pendente e ti falando con Marucci como se non pasase nada. Pois ti ben que te agarraches a Severino cando puxeron as rancheiras. Porque non me facías caso. Ou porque Severino tamén é fontaneiro, que é o que che vai a ti. Pois mira, agora que o dis, voulle dicir que me veña a cambiar o bidé. E logo, un collo no que tes. Ti non entras máis nesta casa, como me chamo Carmela. E non se che ocorra volver. Hola, mamá, que está... Manolo! A verdade é que había tempo que non me bicaba unha muller con esa paixón. Que forma de recibirme, Jo. E iso que aínda non lle contara nada. É que no restaurante onde comestes antes dixeronme que se che caera isto. Quería... Pero... Tengo o mesmo problema co pai. Cheira yo alento que alcatrea. Quería dicirche que me alegro moito de que volveses con Manolo, Seguro que o imos pasar moi ben aquí os tres. Os tres? Que tres? Mamá, por favor, non disimules. Que notase, que o estás desexando, mamá. Que son o teu fillo favorito, o mellor fillo do mundo, fillo dos teus soños, a que sí? Que estiveches dicindo por aí de min? Fuches tío que dixo no bar do fontaneiro. Mirad, eu tan só lle contei a Manolo o que vin, e o que cheirei. Pero que teño que facer para que non te metas na miña vida? Xa, era iso. Estes dous andaban aí leándose as agachadas e eu facendo de casamenteiro como un imbécil. Mamá, a túa vida é a miña vida, é o mesmo, Estamos aquí os tres xogando parchís, De que serve ser un fulano legal? Eu, con toda a miña boa intención, intentando que resucitase o amor, e resulta que me estaban mentindo. Ser boa persoa é de parvos. De parvos. A culpa de que case bicas aberto foi túa, Manolo. Por que tardaches tanto en volver? Fixen tempo no coche, ata que se che pasou o enfado, como sempre. Queres máis café? Vou librar algunha cousa do garaxe. Xa que andaba estes días tan disposto, igual lle digo que veña a limpalo. Creo que foi un pouco dura demais con el. Espera, Carmela, por que non? Manolo, non o deixáramos antes de tomar o café. Sí, pero agora toca outro chisco. Que nos pasa, Manolo? Eu que sei, Carmela, eu que sei. Isto temos que consultalo. Pero se che está metendo as tetas na boca. Mesmo que lle farías ti ao fontaneiro. Regala, Tobi. Venga, ahí está. Tobi, cala a boca, Tobi. Estaba auga un caramelo. Que tuve pesadillas con vuestro maldito montaje. ¿Estáis grabando? Sí. Es broma. Sois una gente maravillosa. Que choseguen... ¿Cómo es? Perdón. Aí é espacioso, estáse ben aquí. O meu piso de estudiante era pouco máis, Iso parece un anuncio de non sei que. Pero bueno, ben. Tobi. Hola.